O despoboamento no rural e a baixa natalidade poñen en risco cada ano a máis escolas unitarias. A Consellería obriga a ter un mínimo de 6 alumnos para non pechar os centros. Nesta corda frouxa atópase o CRA de Ribadumia, cuxas aulas de Lois e Leiro verán reducido o seu número de escolares por debaixo do mínimo. Entón, claro, estaríamos aí no límite nos dos casos de Leiro e de Lois, no límite con 5 nunha e noutra. Se non veñen máis nenos, non se matriculan máis nenos, pecharían as escolas. Dende o CRA de Ribadumia intentan que máis pais e nais matriculen os seus fillos nos seus centros. O luns abrirán as portas para que os proxenitores coñezan as súas instalacións. Este luns que ven, o 17, de 10 a 12, depende na escola que queiran estar, poden vir a visitala e despois poden ir á sede que está en Leiro para coñecer o resto das instalacións, porque ali temos a aula de inglés e de informática, ainda que a pesar de que se dá inglés tamén nas outras escolas, un día a semana van ali a sede e ali temos a aula de inglés, a aula de informática, tamén temos o invernadoiro, a horta, a biblioteca. Dende o CRA de Ribadumia defenden as vantaxes da escola unitaria. Son menos número de alumnos, porque son 20 nenos por aula, e despois a ventaxa que ten que están os 3, 4 e 5 anos xuntos, entonces sempre se complementan os nenos, os maiores cos pequenos, sempre axudan os maiores os pequenos, entonces van collendo moitas máis habilidades. O CRA de Ribadumia conta cunha vantaxe a diferencia de outras escolas unitarias. Grazas á colaboración co Concello e co CIP Julia Becerra, o centro ofrece os servizos de comedor e plan madruga. Pois no caso do Plan Madruga, nos ofrecemos ese Plan Madruga gracias ao Concello, é dicir, eles vanse a apuntar en un plazo para apuntarse e os pais van ali e apúntanse e poden ir ao Plan Madruga, que é no centro noso adscrito, que é o CPI Julia Becerra. E tamén o comedor é o mismo, porque as AMPAs do CRA de Ribadumia e do Julia Becerra están unidas, están en comunicación, entonces temos a posibilidade de que o neno que queira ir ao comedor, tamén vais a apuntar ali e vai ali ao comedor. O CRA continúa pendente de que se matriculen eses 2 alumnos que necesitan para manter os centros. O prazo de inscrición para o vindeiro curso abrirá en marzo.